Pouco antes das 2 do mediodía de hoxe remataban os 4 días de incertidume da familia de Jarri Otero, o mariñeiro da Illa da Arousa que desaparecía o martes ao norte da Illa de Ons. O corpo foi localizado entre o Centulo e o sinal marítimo de Torre de Camouco, a 20 metros de profundidade, moi preto do lugar no que un golpe de mar afundiu a planadora na que ía con outros 2 mariñeiros, un irmán seu e o patrón, que conseguiron chegar a terra nadando. De forma oficiosa o que nos contaron aquí que foi un dos irmáns o que atopou o corpo de Jarri e, bueno, chegou fai unhas horas aquí ao porto do Cabodeiro da Illa da Arousa e se procedeu como manda a lei, pois ao seu levantamento, non, por parte da forense de Garda. O irmán formaba parte dun grupo dos múltiples mergulladores e mariñeiros voluntarios da illa que se lanzaron ao mar cos seus propios medios para buscar o seu veciño desaparecido. Tanto o alcalde como a familia do falecido agradecíanlle o esforzo. Quero aproveitar esta oportunidade que me dades pois para agradecer o traballo intenso de todos os mariñeiros e mariñeiras da Illa da Arousa que se desplazaron a colaborar na búsqueda de Jarri. Unha labor durísima, unhas condicións de traballo malísimas, que son uns valentes e que demostraron que a solidaridade está por riba de todo. Un agradecemento infinito para todos eles. Tras chegar ao peirao insular de Cabodeiro, o cadáver de Jarri foi trasladado para facerlle a autopsia. Moitos veciños achegáronse para apoiar os familiares nestes duros momentos. O pobo completamente consternado por este fatídico suceso. E pouco máis que decir, máis que apoiar a familia nestes durísimos momentos e darlle todo o apoio de todo o pobo, de toda a corporación, pois en nome de toda a corporación tamén a familia, pois unha traxedia que nos invade a todos o corpo e nos deixa un malestar xeral que vai a ser moi complicado de superar, non? O Concello da Illa decretou 3 días de loito oficial dende esta medianoite ata a medianoite do luns pro martes.